Que vamos a falar? Vamos a falar de entornos de desenvolvemento para... non me funciona. Vale. Vamos a falar de entornos de desenvolvemento para PHP, realmente para WordPress, ¿vale? Pero como está moi relacionado, todo o que vou a contar aquí para PHP váleme para WordPress e ao revés. Se teño que desenvolver unha aplicación en un CMS de PHP tamén valdría. Vamos a empezar vendo por que necesito un entorno local para desenvolver, que beneficios ten, que requisitos vou a ter para o meu entorno de desenvolvemento, e unha vez que presente todo eso vamos a ver as distintas tipoloxías, desde os máis sinxelos como son FTP aos máis complicados técnicamente como pode ser un basado en contedores. Vale. Por que necesito un entorno local de desenvolvemento? Cando empezo a facer unha web, empezo como Hola Mundo, HTML, abro o meu navegador e funciona todo perfectamente, simplemente me fa falta un editor de texto e un navegador. Con eso tiro millas, vale? Pero cando quero facer algo un pelín máis avanzado, algo máis avanzado como facer un hola, estamos no ano tal, necesito un entorno PHP, vale? Entonces necesito un servidor para poder probar este código. Está claro que non me vale simplemente con ter un editor de texto e un navegador, necesito algo máis. Vale. Que beneficios me vai a dar este entorno? Bueno, pues os beneficios son múltiples. Vaime permitir desenvolver en local, é dicir, sin ter que necesitar outros entornos externos, con un portátil podría desenvolver. Vaime permitir, algo moi importante, probar cambios antes de despegalos, para evitar romper nada, que me imagino que aquí romperíades moitos de vosotros cousas en produción porque non probamos primeiro en local. Vaime permitir realizar test en local antes de despegar o código en producción. Vaime permitir ter un control de cambios en local con Git, SVN ou sistemas similares. Algo moi importante, vaime permitir traballar desconectado. Isto é un sitio onde non teño conexión a internet, podo traballar en local, podo comitear en local e despois, cando teña conexión a internet, podo desplegar os cambios. E xa para os entornos máis avanzados vaime permitir ter o mismo entorno en local que en produción, vale? Porque me imagino que vos pasaría algunha vez que no vos equipo funciona e cando vades a desplegar a produción hai algo que peta, vale? En entornos basados en contenedores non nos debería pasar isto se temos un entorno igual en local que en producción. Ok. Agora vamos a ver que requisitos ten un entorno local de desenvolvemento. Vai a ter tanto requisitos como personas, ou requisitos distintos como personas o utilicen. Pero basicamente para desenvolver en PHP ou en WordPress vamos a necesitar un entorno Lamblem, é dicir, un entorno basado en Linux, Apache ou en Ginx, unha base de datos con MySQL e un PHP ou PHP FPM. Eso é o básico. Pero despois estaría ben ter un montón de ferramentas que nos van a aportar rapidez no desenvolvemento. Isto todo está colgado no meu blog, vale? Non podedes xa descargar o PDF por si queredes despois copiar algo. Pero que máis elementos nos van a axudar bastante? Pois, por exemplo, ter un IDE como PHP Store, Eclipse, vai nos a facilitar moito o traballo. Ou, se vos gusta máis un editor de texto, Sublime, Visual Studio Code, Vim para os máis arriesgados. Unha shell, obviamente, vai nos a facilitar moito o traballo para poder executar scripts ou comandos. Un cliente SSH para conectarnos a máquinas remotas, un navegador, obviamente algo necesario si estamos traballando en PHP ou en WordPress para web, un sistema de control de cambios, un SCM, como pode ser Git ou SVN, unha interfaz para esta ferramenta de control de cambios, e despois automatizadores, bueno, como pode ser NPM Yarn, automatizadores non, perdón, xestores de paquetes JavaScript, xestores de paquetes PHP como Composer, task runners para automatizar o traballo, por exemplo, compilación de SAS, concatenación de ficheiros, minificación de ficheiros, etcétera, etcétera. E incluso ferramentas para desenvolvemento de API, como poden ser un Postman ou HTTP. Hai infinidad de software que podemos necesitar en un entorno local, vale? E podemos afrontar ese entorno local de distintas formas. Vale. Que tipos de entornos locais temos? Bueno, pois temos os máis básicos, que son un entorno como pode ser FTP, algo máis avanzados como xames similares, MAMP ou Valet. Despois xa pasamos aos que están basados en máquinas virtuais, e os máis avanzados técnicamente son os que están basados en contenedores, fundamentalmente hoxe en día en Docker. Vale.
Vamos a empezar a ver o máis básico, o FTP. Me imagino que aquí traballaríades ou empezaríades traballando a maioría de vosotros por FTP. Sí ou non? Sí. Vale. Edito un IDE ou un editor de texto, subo FTP a un servidor que pode ser o de desenvolvemento ou de produción e F5 no navegador para comprobar se rompín a web que estaba en produción ou non. E me imagino que máis de un, entre deseo, rompimos algunha vez unha web con este método. Obviamente este método non é o máis adecuado, pero moitos pasamos por ele cando empezamos a traballar. Que ventaxes ten? Pois que o que necesitamos en local é moi sinxelo. Un editor de textos, un cliente FTP, conexión ao servidor e un navegador. Con eso podemos traballar. O desenvolvemento, polo tanto, é sinxelo. Pero ten inconvenientes que podemos cortar o servicio en produción, un servicio que pode estar dando pasta en ese momento. Necesitamos un servidor externo e necesitamos unha conexión a intranet, a internet ou polo menos a intranet da nosa empresa. Vale. Para evitar parte destes problemas nacen sistemas como pode ser XAMPP, MAMP ou Valet. Que o que se basan é que temos o noso hardware, temos un sistema operativo e sobre o sistema operativo instalamos varios paquetes, o Apache, MySQL, o FPM, etc. Vale? Montamos o noso entorno de traballo, pero no sistema operativo que temos. Pois, o máis habitual é un XAMPP. XAMPP AX vende que é multiplataforma para Windows, Linux ou Mac. Instala un Apache, un MySQL ou Maria, un PHP, Perl tamén instala. E o que me permite, edito no meu navegador ou no meu IDE e recargo un F5. Vale? Teño todo ese entorno en local. Que ventaxes ten? A ventaxe é sinxela. Instalo mediante un asistente ou sistema en Linux mediante un apt-get. Non necesitas unha consola ni ter acceso a unha rede porque está todo en local, no meu equipo. Podo estar traballando en un portátil desconectado. Pero as inconvenientes que ten son que vamos a estar en un entorno distinto ao de produción. Si, por exemplo, estou desenvolvendo en un Windows, utilizo o Apache para Windows, cando seguramente en produción este é un Linux, e o mesmo con MySQL. Teño que instalar software no host, co cual vou ensuciando pouco a pouco o meu sistema operativo. En Windows sabedes o que suele pasar con eso. Hai imposibilidade de instalar algúns programas, sobre todo en Windows. Hai programas que están pensados para Linux que son complicados de instalar, aunque hoxe casi cada vez menos. De entrada, só pode ter unha versión única de PHP, aunque é factible facelo. E tamén un único servidor web, vale? Unha única versión de servidor web. Para evitar todos estes problemas, xurden as máquinas virtuais. As máquinas virtuais hainas de dos tipos. Hainas con un hipervisor de tipo 1, que é un hipervisor que se monta directamente sobre o hardware, sin sistema operativo, como pode ser un VMware, máquinas de VMware, e sobre aí montase máquinas virtualizadas, vale? Este é o habitual que se utiliza en entornos de servidor, co cual non é o habitual para desenvolver. O habitual para desenvolver é este segundo tipo, no? Que temos o noso hardware, o noso PC ou portátil, temos un sistema operativo e sobre o sistema operativo montamos un software de virtualización. Por exemplo, VirtualBox ou VMware Player, vale? Por poñer dous exemplos. E a partir de aí o que vamos a montar son máquinas virtuais distintas. Vale? Temos aquí dúas máquinas virtualizadas sobre que vamos a utilizar para desenvolver. Que ventaxes ten? Que non instalamos nada na máquina local. Temos un Windows, instalamos o sistema de virtualización e podemos ter 40 Linux montados, se nos aguanta o hardware, pero non ensucio para nada o sistema local. Teño consola porque teño unha máquina virtual que pode ser un Linux a que me podo conectar por SSH e aí traballo en consola, co cual teño toda as ventaxas dunha máquina Linux. E podo ter distintas versións de software, por exemplo, de PHP. Podo ter un PHP 5.6, un 7.0, 7.1, 7.2, 7.3, en función das necesidades de cada proxecto que teña, vale? Pero todo eso na máquina virtual, non no host. E que inconvenientes teñen? Pois teñen unha instalación máis complexa. O caso que teñamos antes, como podía ser un XAMPP, a instalación é seguinte finalizar. Aquí é un pelín máis complexa, tampouco moi complexa, pero algo máis sí. Hai unha sobrecarga de recursos porque o que estamos instalando, como podes ver, son un sistema operativo completo por encima do sistema de virtualización, vale? Se teño que montar 3 máquinas, son 3 sistemas operativos que teño en execución, consumindo recursos aislados para cada unha encima deste hipervisor. E
o entorno é distinto, aunque pode ser bastante similar ao de produción, vale? Eu podo ter, por exemplo, unha máquina virtual Ubuntu levantada con, como veremos a posteriori, con background, e o meu sistema de produción pode ser moi parecido. Vale, isto sí que é unha ventaxe. Pode que haxa pequenas diferencias que se solventa co seguinte sistema que vamos a ver, co sistema de containerización, pero pode haber este problema. Vale. Bueno, vamos a ver cómo se gestiona esto. Vamos a ver dos exemplos. En este caso vamos a ver cómo se utiliza Vagrant para solventar montar un sistema de virtualización. Vagrant é un software que nos vai permitir montar sistemas de traballo que son lixeiros, reproducibles, é dicir, que podemos ter todas as persoas dun equipo o mismo sistema de traballo. Iso é moi importante, porque estamos traballando e no meu ordenador funciona, o do compañero non. Eso con un Vagrant vamos a evitalo, vale? Vai a funcionar ou non funcionar en principio en todos os equipos, portable, é dicir, podo leválo dun equipo a outro, e obviamente non instala nada en local, é dicir, o sistema está limpio. Cando queira borrar a máquina, descartoa e queda o sistema como estaba de inicio. Vale, polo tanto, que vou a ter? Vou a ter, por un lado, un software de virtualización. Me imagino que conocedes VirtualBox, UVMware, Parallels ou Hyper-V. Vale, son distintos sistemas de virtualización. Que isto que se encarga de executar a máquina virtual. Vosotros podedes escoller, instalades, por exemplo, el VirtualBox, podedes instalar unha máquina virtual a partir dunha ISO co VirtualBox, vale? Estes son simplemente softwares que executan a máquina virtual. Que fai Vagrant? Vagrant danos unha capa por encima que nos permite manexar toda esa máquina virtual e automatizar a creación da máquina virtual, a arrancala, parala, pero todo mediante liña de comandos, vale? Co cual é moi sinxelo de utilizar, como vamos a ver a continuación. Dos exemplos de máquinas moi interesantes para desenvolver en PHP. A primeira, especialmente para WordPress, Homestead, que está feita polo proxecto Laravel. Vale perfectamente para traballar en Laravel, en Symfony, en WordPress, e VVV, que está pensada especificamente para traballar en WordPress. Vale, vamos a ver brevemente como se montan estas dúas máquinas para traballar en WordPress. Vale, por tanto, que vamos a ter é un entorno xestionado por Vagrant, polo software Vagrant, e que necesito instalar en local? Pois un IDE ou un editor de texto, como máis me guste. Si me apetece un interfaz para xestionar Git, pero podría facelo directamente desde a máquina virtual, eso a gusto do consumidor, e un navegador se estou traballando en WordPress, obviamente, para poder ver o que estou facendo. Vale? É dicir, temos moi pouco software que vamos a instalar no noso equipo, e, sobre todo, o máis importante, que eu, que estou traballando en Windows, o compañero que está traballando en Linux e outro que está traballando en Mac, vamos a poder ter un entorno casi igual para poder traballar e evitar que na miña máquina funcione isto, na miña máquina non funciona, porque aunque temos un sistema operativo host distinto, a máquina virtual que temos é a mesma. Vale? Eso é moi importante. Ok. Vale. O primeiro que vamos a ver que é Vagrant Homestead, que está basado en Ubuntu 18.04, trae todo este software. Pois, por poñer un exemplo, Git, PHP 7.3, 7.2, 7.1, que son ahora mismo os que teñen mantemento por parte de PHP, en Gins, MySQL. Vedes que o software básico que vos fai falta para utilizar en un proxecto PHP ou WordPress. Por exemplo, a WP CLI, traen esa instalada por defecto, e trae outro software opcional, pois como pode ser Apache. Este trae en Gins, pero que se pode instalar, vale? .NET Core, Elasticsearch, Go, un montón de software xa preinstalado. A instalación é moi sinxela. Unha vez que instalastes VirtualBox e Vagrant, que se instalan, por exemplo, en Windows con siguiente finalizar, o que temos que facer é, mediante este primeiro comando, vagrantbox add, este comando que nos fai descarga unha imaxen da box da caixa, é dicir, vai ser un repositorio, descarga esa máquina virtual e metea no noso equipo. Vale? Hasta ahora, simplemente fai descarga. Despois, clono o proxecto dentro de un directorio. Isto é a máquina, perdón, isto é a máquina virtual, isto é os ficheiros de Vagrant que van a controlar esa máquina, vale? Clono, entro en ese directorio, cámbiome a rama de release e executo simplemente un script. Ese script que me vai facer é dentro dese directorio crear un ficheiro de configuración. Vale.
ese ficheiro de configuración, vamos a ver agora o que é. Pero por poñeros en situación, o que acabo de facer hasta agora é vou, mediante o comando vagrant bosadd, descargueme unha caixa, unha máquina virtual. Despois creo un ficheiro de configuración que o que vai a decir a Vagrant como hai que xestionar esa máquina virtual, vale? É dicir, que recursos lle do, por exemplo, de CPU, de memoria virtual, e, sobre todo, máis importante, como mapeo os meus ficheiros do sistema operativo local contra esa máquina virtual. Que quere dicir isto? Bueno, quere dicir, por un lado, que esta vai ser, vedes, a IP da máquina virtual, a memoria que lle vou a dar, a CPU, o proveedor de virtualización, as claves de acceso SSH, porque con un comando /SSH vou poder conectarme á máquina. Pero algo moi importante é como vou a mapear os ficheiros do meu sistema operativo base contra a máquina virtual. Que quero dicir isto? Que mediante este mapeo todo o que está no meu directorio code do usuario que estou conectado vai estar mapeado a /home/vagrant/code, vale? É dicir, cada vez que faiga un cambio mediante o meu editor de texto na máquina local, automáticamente sincronízase contra a máquina virtual, vale? De tal forma que edito en local, pero está sincronizado contra a máquina virtual. Isto que me permite é definir un ou varios sitios, por exemplo, defino un sitio que chamo homestead.test, que vai ter a raíz do sitio en donde? En /home/vagrant/code/WordPress. É dicir, na carpeta WordPress que teño mapeada. Por lo tanto, traballo en local, traballo no meu sistema operativo base e os cambios van a ser instantáneamente movidos, bueno, sincronizados contra a máquina virtual. De tal forma que son accesibles a través de este dominio, vale? Homestead.test. A maiores defino unha base de datos que vai a levantar, unha base de datos MySQL que se te vai chamar tamén Homestead. E o último que me quedaría sería definir na máquina local, no host, no archivo de host, dicirlle que esta IP vai ser a que atenda as solicitudes de Homestead.test. É dicir, que acabo de facer? Por un lado teño unha máquina virtual, por outro lado teño un ficheiro de configuración para cando levante esa máquina virtual, e o que tedes que ter claro é que o que teño é enlazados ficheiros en local cos ficheiros da máquina virtual, vale? Os cambios que faigo en local están sincronizados cos cambios na máquina virtual. Co cual, cando arranque a máquina, cando a levante con este comando, o que vai a facer Vagrant é ler ese ficheiro de configuración, coller a caixa que descarguei previamente e crear unha máquina virtual con esta configuración. Vale? Así de sinxelo. Vale, esta configuración de todas formas é a que trae por defecto a máquina virtual cando a descargamos, vale? Hai que facer poucos cambios, por non dicir ningún, para empezar a traballar. Queda claro como funciona? Ok. Pois con Vagrant TAM levantase a máquina, a primeira vez tarda un pouquiño, e con Vagrant SSH teño conexión a esa máquina virtual, co cual teño unha máquina Linux no meu entorno, no meu host local, para poder facer o traballo que me dá gana, vale? Pois para lanzar un NPM, para lanzar un Composer, para o que sexa. Unha vez que quero parar de traballar con ela, suspéndoa e cando volva a querer volver a arrancala, pois volvo a levantala con Vagrant TAM. Vale, o concepto é sinxelo. É dicir, teño unha caixa, teño un ficheiro de configuración e cando levanto mediante Vagrant TAM, Vagrant lee ese ficheiro de configuración e levanta esa máquina virtual que teño previamente descargada coa configuración que ten ese ficheiro. Vale, o Homestead vale, xa vos digo, tanto para WordPress como para proxectos PHP, Laravel, Symfony, etc. E a máquina que vamos ver a continuación, que é www, está pensada especificamente para WordPress. Vale. Non vai. Vale. Esta máquina acaba de salir a versión 3.0 fai un par de semanas. A documentación todavía non é demasiado boa, porque se vos dades a proxecto podes ver que está anunciada cando a instalades a versión 3, pero a documentación é a de versión 2. Vades a ver que vos vai a poñer que é un Ubuntu 14.04, vale, non lle fagades caso porque vades a instalar esta. Todo este software comprobeino mediante liña de comandos que é o que se instala. Vale, que vai a instalar? Pois vai a instalar un Ubuntu LTS, a última. Vamos a ver como vai a instalar de forma automática un WordPress estable. Instala vos a WPCLI en versión alfa, un Nginx, un Maria non MySQL, un PHP FPM na versión 7.2 e un Memcache. Instala bastante máis software, pero como non está a documentación todavía actualizada, quedeime aquí, vale?
Isto é o software básico que vades a necesitar para o día a día. Vale. Funciona da mesma forma que a outra. Vamos a descargar a box, vamos a ter un ficheiro de configuración e mediante Vagrant únese todo e levantase a máquina virtual, vale? Antes de nada, o que vamos a facer é instalar un plugin para Vagrant, mediante este comando Vagrant plugin install Vagrant host updater. É bastante significativo este nome, non? O que vai a facer este plugin é que lle permite á máquina virtual actualizar o ficheiro de host de forma automática, é dicir, cando levantamos a máquina virtual actualiza o ficheiro de host e cando paramos a máquina virtual borras as entradas creadas previamente no ficheiro de host, vale? Para non ternos que facelo de forma manual. Pois nada, clonamos o proxecto git clone -b, a rama master desta URL en www, entramos no directorio www e mediante Vagrant provision provisionamos e levantamos a máquina. Vedes que aquí non hai unha descarga da máquina virtual como vistes antes, que se facía mediante a descarga da box da caixa. Por qué? Porque na anterior exemplo, no Homestead, o que fai é descarga unha máquina virtual xa precreada, descarga e levanta. Aquí o que vai a facer é, mediante o provision, vades a ver mediante a interfaz de comandos que empeza a descargar paquetes e a configuralos, vale? De feito tarda un pouquiño. A primeira vez que o facedes o mellor tarda uns 20 minutos en levantar a máquina. Obviamente depende da potencia do ordenador e da conexión que teñades. Pero así de sinxelo, clonades o proxecto e facedes o Vagrant provision. Nada máis. Unha vez que o tedes, crea un ficheiro de configuración. Teña en formato YAML os ficheiros de configuración, vale, olvídeme decirlo antes, tanto do Homestead como este. Crea un ficheiro de configuración YAML donde vai a definir os sitios que levanta. Levanta o WordPress One, que vai a descargalo desde un template de GitHub e vai no meter en one.wordpress.test. Levanta o WordPress 2, que te vai a meter da mesma forma en 2.wordpress.test. E tamén ten a configuración que non a fai de forma automática, non nos instala de forma automática, pero explico vos como se faría, que é para traballar no core de WordPress, para contributor day, track tickets, patch, etc. E este para traballar en elementos do meta de WordPress. Vedes que aquí pon skip provision true, é dicir, non o provisiones, vale? Se o poñedes a false, no momento que facemos o Vagrant provision, levantaría estes dous sitios, vale? Un ou outro. Se, por exemplo, queres facer algo no núcleo de WordPress, pois montaría desde ese sitio. E sería montado en trunk.wordpress.test. Ves que traballamos en todo momento con test, porque son os dominios que están reservados, os dominios de primer nivel, reservados para traballo en local. Olvidadevos de traballar con .dev, que Google fai pouco que o sacou á venta. Vale. Isto é o ficheiro de configuración. A maiores, pois, indica que elementos quere levantar de software, pois, por exemplo, un Memcache, un PHPMyAdmin. Vedes que aquí he comentado varias versións de PHP, pois se necesitamos en unha 5.6, descomentades esta, volvedes a provisionala e listo. Esa, para finalizar, pois, definides a memoria que ten, o número de cores que lle dades, e se se vai a facer backup e restaurar o backup cada vez que apagades a máquina, ou a encendedes, é dicir, cando apaga a máquina faise backup do MySQL do María en este caso, e cando levantades a máquina, se hai backup, restaurase, vale? Para que? Para non perder o traballo da base de datos, ok? Isto é o ficheiro como trae por defecto, co cual, según levanto a máquina mediante Vagrant provision, teño estas entradas no ficheiro de host. Acordadevos que os metía de forma automática. Teño vvtest, que veremos o que é, e teño este one.wordpress.test e 2.wordpress.test, que son cos que vamos a poder traballar, pois, para desenvolver un tema, un plugin, o que sexa. Vale? Por que? Porque o que fai é mapear estas carpetas da máquina virtual, que teño na parte esquerda, contra as carpetas do ficheiro www que teño na parte dereita. É dicir, mapea o SRV 3W da máquina virtual, mapeo no 3W do meu proxecto, do meu directorio www. De tal forma que se eu quero editar un tema, voume a esta carpeta e traballo dentro do contido desa carpeta, que automáticamente está mapeado contra a máquina virtual, vale?
Así de sinxelo. Isto xa o fai de forma automática. Non tedes que facer nada. Se traballades en un proxecto normal de un plugin, un tema ou algo habitual. Vale. www.test é simplemente unha interfaz onde vos explica que elementos están levantados, one.wordpress.test, two.wordpress.test, e damos máis información sobre o proxecto. Isto é o que nos levanta de forma automática un WordPress en inglés co tema Stone 2019, creo, e co dashboard creado. Este é o segundo tema, two.wordpress.test. É dicir, mediante un git clone e mediante un background app provision, monteime todo un entorno de desenvolvemento. Dai-vos conta que os comandos que tiña que facer realmente eran estes tres. Instalo o plugin, faigo clonado do proxecto e o background app provision, vale? Non modifiquei nada en este ficheiro de configuración do que trae por defecto. Vale? Así de sinxelo. Quedadevos no concepto. Teño unha máquina virtual, teño un ficheiro de configuración e cando faigo o background app provisionando esa máquina, levanta esa máquina virtual coa configuración do ficheiro. Vale? Tanto no Homestead como no www o concepto é o mesmo. Están desenvolvidos de forma un pouco diferente, pero funcionan da mesma forma. Vale? E a clave está en que eu teño uns ficheiros locales que están mapeados contra ficheiros da máquina virtual, de tal forma que os meus cambios en local mapeanse contra o servidor. Vale? O meu Nginx está montado na máquina virtual, non está montado en local. Ok? Vale. Preguntas hasta agora? Vale. Problemas que nos presenta todo isto. Son lentos. Tedes que ter unha máquina un pouco decente para poder traballar de forma fluida con todo isto. Vale. Eu, por exemplo, traballo en máquinas de 16 GB de RAM, un i5, con discos SD, e con ese sistema vai ben. Pero, como teñades un sistema un pouco máis tranquilo, vais a ter problemas. E tamén outro problema que teño son entornos distintos en desenvolvemento e en produción. Isto podo solventarlo bastante ben porque, por exemplo, vistes que estes dos sistemas están basados na última LTS de Ubuntu, na 18.04, se eu teño iso en produción, pois vou ter entornos moi semellantes, por non decir iguales, vale? Pero sempre podemos ter o risco de que poden ser un pelín distintos. E pois ter unha configuración de idioma en un sitio diferente a outra e ter algunha aliada pois en temas de conversión de monedas ou calquer historia similar. Digo por experiencia propia, Vale, entonces, alternativa a esto son os contedores, vale? Que están, se levan un tempo non de moda, están para quedarse, obviamente, pero nos últimos anos ten moito auxe todo isto. Por qué? Porque, a diferencia das máquinas virtuais que instalábamos un sistema operativo por cada máquina que queríamos levantar, aquí o que facemos é temos o noso hardware, o sistema operativo anfitrión, e temos un motor de contenedores, como pode ser en este caso Docker, e encima temos contenedores que utilizan uns recursos moi limitados, vale? É dicir, a beneficio que ten un contenedor con respecto a unha máquina virtual é que o uso de recursos é mínimo con respecto a unha máquina virtual, porque fai uso das capas que ten por debaixo do sistema operativo. Vale. Ventaxas, non se instala de software no host, excepto, obviamente, o sistema de containerización, en este caso Docker, disponibilidade de consola para poder automatizar todo o que vos ocurra. Podemos ter distintas versións dun software PHP, pois, por exemplo, tendo diferentes contenedores con distintos FPMs. Menor carga de recursos, isto é unha das cousas máis importantes. É un entorno idéntico en desenvolvemento e en produción. Eu, se creo un contenedor a miña medida en local, podo replicar ese contenedor para poñelo en produción, co cual vou a ter dúas imaxes iguales. Vale, en principio non debía ter ningún problema se utilizo contenedores en producción por decir, é que teño un entorno distinto e entonces o FPM en local teño un 7.2, en producción un 7.3 e teño algunha historia. En principio podo replicar os dous entornos. Bueno, entorno local, preproducción, producción, todos que teñades. Inconvenientes, é un pelín máis complexa, vale? Pero tampouco demasiado. Vale. Vamos a ver como funcionaría... Sí. ¿Pero a qué te refieres con que no se instala el software? Porque tienes que instalar No. la demo.
obviamente instalas o motor de containerización, es decir, o Docker, pero que no instalas, pues, por exemplo, un Nginx, un PHP, é dicir, que necesito instalar un sistema LAMP, monto mediante contenedores, e no momento que non me interese seguir utilizando, descarto. Vale, obviamente, o Docker, o sistema de containerización, teño que instalalo, igual que anteriormente a VirtualBox e Barran tiña que instalalo, pero ese é o único software que necesito instalar, vale? Despois que, por exemplo, necesito para unha Debian 8 para un proxecto e unha Ubuntu 18.04 para outro, utilizoas, traballo con elas, e no momento que non me interese, descartoas, vale? Pero obviamente esa base sí que necesito, vale? Pero, por exemplo, que necesito un NPM, teño na máquina virtual, non o teño en local, é a diferencia, ok? Vale, entonces vamos a ver cómo funcionaría Docker. Aviso navegante, si utilizades Docker en Windows non vos vai a funcionar se tedes un sistema de virtualización. Vale, por exemplo, no meu caso que tiña VirtualBox instalado, pois se queres montar Docker para Windows, tes que prescindir de VirtualBox. Así funciona. Por qué? Porque por debaixo utilizan o Hyper-V, o sistema de virtualización de Windows. Vale, en Linux non tedes este problema, por exemplo. Vale. Vamos a ver entonces un exemplo como poderíamos montar un sistema moi sinxelo, un LAMP para desenvolver no sistema operativo que vos dé a gana. Isto, por exemplo, proveino en un Ubuntu 18.04. Creamos un directorio, accedemos a él e creamos un fichero de configuración, un YAML. Este ficheros de Docker Compose basicamente son un ficheiro de configuración donde defino os diferentes contenedores que vou a ter e cando o levanto mediante Docker Compose App vai a descargar os contenedores de un repositorio e levantalos. Vale? Vamos a ver agora como funciona todo isto. Vale, isto é simplemente a versión do ficheiro. Vedes que hai unha liña de servicios, é dicir, aquí vou a definir que servicios vou a instalar. O primeiro servicio vai se chamar DB, que é unha base de datos. Que base de datos vou utilizar? Vou utilizar unha base de datos que vai ser o repositorio oficial de MySQL na súa versión 5.7. Isto basicamente hai un repositorio de Docker donde hai unhas imaxes oficiales. Oracle, en este caso, pois ten imaxe oficial de MySQL na súa versión 5.7. Entonces, cando este Docker se poña a funcionar, o que vai a facer o Docker Compose é ir ao repositorio oficial, descargar ese contenedor e levantalo. Vale? Simplemente estou dicindo iso. Vou a definir un volumen, que basicamente un volumen simplemente é un elemento que me permite persistir a información, porque os contenedores son volátiles, non? Entón, eu levanto un contenedor e se non persisto a información, vou a ver. Vale, simplemente vou a definir un volumen que vai estar montado en /var/lib MySQL, que é onde están os datos por defecto en un MySQL. Isto indica simplemente que se reinicie sempre que se arranque, e aquí vedes que lle dou unhas variables de configuración a ese MySQL, vale? Pois a password de root, a base de datos que vou utilizar, o nome de usuario e a contrasinal. Vedes que son algo moi sinxelo porque é un entorno de desenvolvemento, vale? Para traballar en local, pois utilizo algo que sea sinxelo. Isto sería a configuración do Docker de base de datos. E o seguinte vai a ser a configuración do Docker de WordPress. Vai a decir que depende do Docker anterior, do Docker de base de datos. Que imaxen vai a utilizar? Vai a utilizar a última imaxen de WordPress, é dicir, cando este contenedor se monte, vai ir ao repositorio de Docker e vai a descargar a última versión estable proporcionada polo proxecto WordPress. Vale? En principio non, estas versións son versións oficiais. Vos tamén podedes subir imaxes a este repositorio, vale? Podedes subilas para despois utilizalas en outros desplegues, pero se estades traballando simplemente para desenvolver, o máis cómodo que utilicedes as imaxes oficiais que nos proporcionan os proxectos. Vale, vamos a facer o mesmo cos volumes, é dicir, vamos a decir que vou a montar un volumen que se chama WordPress Files, que se vai a montar en /var/www/WordPress, vale, onde vai a ter o home ou en Nginx que estou montando. E vai haber unha redirección de portos de tal forma que a petición que entra neste sistema polo 8000 vai ser redirixida ao 80, vale? O porto que atende por defecto un sistema, un servidor web. Tamén con o mismo restart always se reinicia sempre que se arranca o contenedor.
Ok. Vale, variables de entorno como antes, o host, user, password name e a definición de volúmenes que fixemos antes, vale? É dicir, estes son os dos volúmenes de persistencia de datos que vou a crear e vistes que arriba estaba mapeado o dbdata, estaba mapeado aquí en /var/lib/mysql e o WordPress Files estaba mapeado en /var/tws/WordPress, vale? Simplemente pensade que son como caixas donde temos unha MySQL e en outro un sistema en Nginx e con PHP para arrancar o WordPress, vale? Obviamente necesitamos persistir a información, vale? Hasta aquí todo máis ou menos claro como funciona. Desto hai un montón de documentación por internet para poñelo a funcionar, pero de feito isto con dous cambios son os exemplos que vos podedes encontrar na documentación oficial, vale? Fixen un par de cambios nada máis. Vale, unha vez que teño este fixeiro de configuración, como arranco? Pois simplemente con Docker Composer app-d xa arranca todo. Previamente, a primeira vez que o facedes, ten que descargar as imaxes do repositorio, descomprimilas e levantar todo, vale? A primeira vez vai tardar un pouco máis, as seguintes, como está o tedes en local, está cacheado, vai ir bastante máis rápido. Docker ten un montón de comandos, como pode ser un ps, sabes o que é un comando ps en Linux? Pois o que nos vai facer algo similar para ver os contadores que temos arrancados. E se os fichares aquí, díceme aquí teníamos do 80.080, pues no, es que hai dos controladores arrancados que obviamente están e se accedo a esa IP AD0015 2.8000, acordamos que entrábamos por 8.000 dixemos, pois aparece a configuración dun WordPress. Unha vez que teño arrancado a configuración, aquí teño o meu panel de control. Esta instalación típica que estades acostumados a ver, a típica de 5 minutos de un WordPress, vale? Con passwords por defecto, sin máis. E aquí teño o Hola Mundo, vale? Dime. Pero esta IP es la que genera Docker, ¿no? Sí. Porque tú, por ejemplo, coges el móvil, sí. estás en casa, montas el Docker, no puedes ver esa página. No, porque está todo cerrado, está cerrado. Sí, claro. Hai sistemas para expoñelo, pero obviamente está todo cerrado no teu ordenador. Vale, obviamente se levas isto a produción o que tienes que ter un punto de entrada para o porto 80. Bueno, o 443, vale? Pero si obviamente isto é un entorno local. Vale. Aquí, por exemplo, podo instalar un plugin, instalei o Classic Editor. Por que me interesa, vou explicar despois por que me interesa instalar o Classic Editor. Bueno, é para apagar a imaxe, simplemente con Docker Compose Down, apagámola, vale? Detémola. Si volvo a tratar de recargar o panel de control, non hai nada, porque o meu sistema de traballo está apagado. Vale? Por que me interesaba instalar eso? Bueno, digo vos, si ahora me vou comprobo o que hai en esta ruta en /var/lib/docker/volumes do sistema operativo host, do base, o que vou ter son dos directorios onde se persistiu a información: WordPress dbdata e WordPress Files, vale? E se vexo, por exemplo, o contido de /var/lib/docker/volumes hasta aquí o raíz, isto xa é do meu proxecto, onde almacena os ficheiros dese proxecto, data wb content plugins, pois aí verei que está o Classic Editor que me acabo de descargar, vale? É dicir, que unha vez que apaguei os contenedores, que fixen o Docker, verei que os ficheiros persistíronse, vale? Isto obviamente é moi importante, pois non perderíamos información, vale? E outra vez, para volver a levantalo, Docker Compose App -d. Que pasa? Que esta segunda vez as imaxes están descargadas, co cual o arranque é moito máis rápido, vale? E obviamente vai a facer ese mapeado de estes ficheiros onde persisten a información contra o que definí no ficheiro de configuración para que se levante pois, os cambios que hai nos ficheiros e na base de datos. ¿Sí? Vale. Bueno, volteríamos outra vez o noso panel de control arrancado. Ok. Isto, o que acabo de expoñeros agora para traballar en WordPress de forma normal,
funciona perfecto, é un sistema moi lixeiro, creo que para o 98% valdría perfectamente para traballar, vale? Pero se non queremos complicarnos a vida montando dockers con ficheiros raros e cosas así, hai un montón de solucións empaquetadas, é dicir, que as descargamos, as instalamos e casi funcionan por defecto. Me imagino que Local by Flywheel lo conocedes un montón, sei aquí uns cuantos que traballades con él, funciona maravilla. Pues está basado en Docker, ¿vale? Solo que obviamente está muy bien empaquetado para que funcione de maravilla. De feito foi comprado esta semana por WP Engine. Despois hai un montón de solucións a maiores, por exemplo, DevilBox, que vai ser a que vamos a ver a continuación, que está pensada para traballar con un montón de frameworks e CMS do mundo PHP, Laradoc, que está pensado para Laravel, e despois hai algúns proxectos máis pequeniños, máis de nicho, pero pensados para WordPress. Vale. Acabamos a ver en DevilBox como un dos múltiples exemplos que hai. É un software libre, gratuito, e está pensado, ten solucións para un montón de CMS, pois vedes, Cake PHP, Drupal, Joomla, Laravel, Magento, PrestaShop, WordPress, Zen, é dicir, Symfony, calquer CMS ou framework medianamente importante de PHP ten soporte mediante DevilBox, vale? Como se instala? Moi sinxelo a forma de instalalo. Accedemos á carpeta RAID do noso usuario, clonamos o repositorio, accedemos a ese directorio clonado, copiamos o ficheiro example en un .m. Sabedes que son ficheiros .m? Habitualmente en proxectos como Symfony ou Laravel son ficheiros de configuración, onde podemos, por exemplo, meter variables de configuración de conexión a base de datos ou que se vos ocurra, vale? É dicir, isto é simplemente un ficheiro de configuración. E con Docker Compose -d levántase, vale? Se o facedes así, é moi sinxelo levantar este sistema, pero vai nos levantar, creo que son 8 contenedores, vamos a verlo a continuación, aquí están. 8 contenedores que nos levanta, que son un MySQL, un Postgres, un Cache, un Redis, un Mongo, un Nginx, un CPST2 e un Bin. Está bastantes contenedores que posiblemente non necesitemos a maioría deles para un entorno de desenvolvemento para WordPress, vale? Para montar un LAMP. Co cual, o mellor é que vos vayades ao .m e aí toquedes os dockers que queredes levantar e os que non. Por exemplo, un Memcache posiblemente non necesitedes para nada, ou un Bind, vale? Estes son os que levanta. Isto tarda, pois, fácil 20-25 minutos a primeira vez que o ten que facer, vale? Porque ten que descargar un montón de información, descomprimila e poner todo a funcionar. As seguintes veces é bastante rápido en descargalo. Ok. E mediante este script que está en shell.sh, o que vai a facer é conectarnos pois a un contenedor. Vale? Fai unha conexión SSH, vedes que é todo transparente para vosotros. Aquí estamos directamente dentro dun contenedor. Vedes que aquí root Ubuntu 18 foi a conexión, a execución do comando que fago, executase todo isto e aparece que por defecto donde ten a información os ficheiros do servidor web. Vale, pois vamos a ver, unha vez que teño xa o sistema levantado, como sería instalar un WordPress en DevilBox. Moi sinxelo. Bueno, poño $, que sería que está unha consola de DevilBox, vale? Para que tendades, se puxera un $, solo, referiríame a que está unha consola do sistema base. Entonces, crearía un directorio, accedería a él, clonaría o repo oficial de WordPress. Isto é importante crear entre este directorio htdocs un enlace simbólico porque isto é porque teñen configurado así os de DevilBox, busca en este directorio a raíz do CMS que vou executar, creo unha base de datos mediante este comando, create database WordPress, e só me quedaría por crear no host anfitrión este par de cando vai a buscar wordpress.log que vaya a 127.001. Vale, esta sería a forma de crear un WordPress. Vale, pois xa estaría. Accedo a wordpress.log, que é o que acabo de definir aquí, e xa teño a instalación dun WordPress. Así de sinxelo.
Vale, panel de control. Isto sería, se accedo a IP, pois un panel que me vai a dar información sobre Devilbox. Vale? Non sobre un dos elementos que teño instalados en Devilbox, sino sobre todo o sistema, que me vai dicir pois que teño un Vine 9.11 instalado, un PHP 7.2, un X 1.14, un MariaDB 10.3 e, por exemplo, que non hai que Redis non está instalado, non está levantado, perdón, o contenedor de Redis non está levantado. Vale? Simplemente é un panel informativo. Vale. O mismo que no caso anterior cando fixemos a man, o que tedes que ter claro é que tamén nos vai a persistir a información. Obviamente non se valería de nada se non persiste a información no host local, porque perderíamos os datos, vale? Si, por exemplo, comprobo a información que hai en Devilbox Data WordPress Git tal, pois apareceme os temas que teño instalados. Vale? Os temas que se instalan por defecto, hai máis, puxen aquí puntos suspensivos, os temas que teño instalados por defecto en cando fixen a instalación de WordPress. Vale, como resumen de todo isto que vos acabo de instalar, quero que vos quede claro que necesitamos un entorno local porque ten un montón de beneficios para o día a día. Tedes que ter claro que requisitos tedes para o vosso traballo, porque pode que con un sistema máis sinxelo vos valga perfectamente, ou mesmo non utilizades sistemas de NPM, Composer, SAS, etc. Vale, primeiro é analizar eso, e despois que teñades claro que sistemas de desenvolvemento temos no mercado para que utilizades o que máis se adapta aos vosos requisitos, pero sempre tendo claro cales son os beneficios que vos vai aportar e sobre todo os inconvenientes que vos pode traer, sobre todo no momento de sacar algo a produción. Vale? Bueno, apuntadevos. Ansible aí entraría. A ver, Ansible é un sistema de orquestación. Entonces, para un sistema local, sabes, Ansible, por exemplo, se tes un montón de sistemas que tú queres reproducir, é dicir, que tú queres sempre desplegar os sistemas en produción da mesma forma, utilizas recetas de Ansible para largalos a produción. Por exemplo, en un sistema basado en Docker, tú tes un ficheiro de configuración, entonces, se tú ese ficheiro compartes con toda a xente do teu proxecto, da xente que traballa contigo, sempre van a levantar un sistema igual ao teu, con ese ficheiro Docker. Entonces, eu para local non o utilizaría, pero bueno, tampouco descartaría, vale, eso son opcións. Vale. Suscribidevos a esta lista de correo que teño de PHP, eso recomendo cada reunión que estamos aquí. E nada, tedes esta presentación no meu blog, suamiro.com, en PDF, todo o que acabo de mostrar aquí. Podes contactar comigo por correo ou por Twitter, en esas direccións. E agora quedo a disposición de vosotros para que me fagades as preguntas que estimedes.